benvidos. Hoxe na Moci Radio aquí de novo na Casa das Pedras seguimos cun programa xuvenil. Recordamos que este programa está deseñado polos mozos e polas mozas de aquí do Concello de Oleiros, que eu fago de conductor, pero Adrián ten a súa sección, neste caso Kiko. Hoxe traballamos con Adrián, con Kiko e damos de novo a benvida a Xosé García, que recordo que está hoxe aquí nas súas vacacións disfrutando connosco. Ademais disfrutando, porque unha das cousas que dixo é que para él isto é super agradable, ademais. Sí, a min eu son un namorado da radio, así que na radio sempre me atopo moi a gusto. Aí está. Bueno, pois hoxe imos ter unha sección nova, imos ter a típica sección de Dando a Nota de Kiko, despois remataremos cunha actuación. Sempre Kiko, recordo que sempre nos fala de un grupiño de música, nos pon antecedentes dese grupiño de música, algunha cousiña así interesante, e despois nos fai un pequeno cover dese mismo grupo e dese mismo cantante. Así que estamos expectantes a iso. E hoxe temos a Xosé García, pero é como, creo que o momento máis importante casi de Adrián, non? Aí como, claro, porque estás nun momento aí pode ser o culmen da túa carreira. Sí, o culmen ou a... No, vai ser o culmen, pero recordamos que Adrián, estudante de periodismo, vai poder entrevistar durante uns 10 minutiños a Xosé García, o locutor de Radio Oleiros dende o comezo. Claro, de Radio Oleiros, que veu nacer todo isto, o sea, unha persoa con moitísimas táboas. Así que, bueno, como levas ti esta oportunidade? Tenso. Agora mesmo estou tenso, en plan... Pome, nin que fora a entrevistar a Iñaki Gabilondo, tampouco... Bueno, eres o Iñaki Gabilondo de Oleiros, Claro, a nivel municipal, bueno... A nivel municipal, quen non conoce a Xosé García, Outra Mirada, todos os... Quen non escoitou, aunque sexa na piscina, nos vestiarios ou en calquer sitio, algún momento de Radio Oleiros? Todo o mundo. Sí, na piscina non tiña moito mérito porque, claro, tiña na posta, entón, pues, se estaba salindo che quedaba outra, non? Bueno, pero nos 40 principais tamén as pasa así, que sonan por todos os sitios. Así que, pois nada, hoxe vamos ter este ratiño da man de Adrián Baliño, e imos ter un pouquiño, pois eso, unha historia de Xosé García que o mellor non está acostumado. Me decía antes que ele está acostumado a ser o que fai as preguntas. E unha das cousas que, bueno, tivemos unha pequena reunión previa para preparar a entrevista, e unha das cousas que lle comentaba eu, digo, cantas veces te preguntarían ou preguntarás ti por los demais, pero cantas veces te preguntaron a ti sobre ti, non? Quero dicir, cantas veces fuches tú entrevistado? Igual non foron tantas. Non foron moitas, non, moi poucas. Pois eu creo que xa, agora neste momento, xa vai ser o momento no que isto se abra a veda. Entonces, o mellor, empezan a chamar de todos os sitios porque tes moito que contar. Historia viva de Oleiros. Así que comezamos esa primeira sección, a entrevista con Adrián Baliño. Pois ben, Adrián, toda a túa. Hoxe, nesta parte de sección, eu non existo casi. Vou intentalo, que tamén cóstame calar, así que... Bueno, pois eu, antes de falar de Radio Oleiros e a súa historia, que indudablemente é o vínculo que nos une hoxe, eu quería que Xosé, aquí sentado co público e tal, fixese un pouquiño de memoria, nos dixera se tiñen quedanzas de mozo, non? Que quedanzas, que te preocupaba, que te fastidiaba, o millón. Mira, sí, como todos os mozos supoño que tiñan quedanzas. Eu cada vez que cando van pasando os anos vas dando conta de que empeza a ser un pouco a voz a bolleta, sabes? Aquilo que, sí, estás repetindo aquilo que escoitabas nos teus pais ou eso, que decías, coñazos, contando, sempre me contas as mesmas historias. A todos cando nos vai pasando o tempo, pois sí, tamén nos damos conta dese. Eu son fillo dunha época convulsa,
É dicir, tocoume de rapaz, vivín na época do franquismo, a escola na época do franquismo, recordo, en fin, que de neno cando entrabas na escola tiñas que rezar, había que rezar en alto, e todas esas historias, non? Que son historias moi bellas e que parecen contadas hoxe, pois que parecen irreais para moita xente, pero tocoume en sorte vivir tamén esa última parte do franquismo e todo rexurdir de unha ansia de liberdade que tiña a xente de repente, e que, foi unha época tremenda, super interesante, non? Na que esa posibilidade de repente pasar de unha época na que non se podía facer nada hasta as propias autoridades estaban aí confusas, que non sabían moi ben se reprimir ou deixar de reprimir. Entón, eso fixo que desde moi noviño me integrara en asociacións, en grupos e asociacións veciñais e demais. Estuve nun grupo de teatro, montamos algún grupo pequeno de teatro, montamos un grupo folclórico, en fin, fixemos un pouco de todo. E, sobre todo, pola miña vinculación coa radio tamén, en esa época, sobre todo, cando a moita xente xa non sonará siquiera o que é a onda corta, a radio en onda corta, estas cousas, coitábamos emisoras antes incluso da caída do franquismo, emisoras en español que emitían desde Londres ou desde Moscú, como a Radio Moscú ou a BBC ou incluso Radio Tirana en Albania, que era unha cosa moi extraña, por certo. Era unha cosa moi extraña que estaba tamén moi fora da realidade, non? Pero que sempre fun un enamorado da radio e un cu inquieto, que se di, non? Quenes dis que escoitabas a radio e que estiveches nesa etapa onde empezaba a democracia? Eu pregúntome, tiñas algún referente así que dixeras, este tío ou esta tía gustaríame ser como él, ou mira que ideas, ou... Non sei, quizás varios, non? Non sei se me falas do mundo da radio. Eu recordo nesas primeiras épocas de apertura, digamos, unha emisora pública, Radio Nacional de España, que se facían programas fantásticos, non? Donde xornalistas como Fernando Poblet ou eso, facían unha radio bonita, preciosa. A aparición tamén de Radio 3, que supuxo unha frescura naquel mundo dunha radio que estaba moi encorsetada. E logo, xornalistas como Iñaki Gabilondo ou incluso o propio Fernando Ónega, que tuvo unha época tamén na SER, que marcaron épocas moi interesantes. Nunca fun moi forofo dos deportes, pero na radio deportiva, José María García e estes grandes que eran fenómenos, un fenómeno mediático tremendo, o sea, que ao marxe de que se gustara ou non ese mundo do fútbol, sobre todo que era do fútbol do que se falaba, realmente sí que facían cosas moi dignas de ver, de estudiar e de valorar, non? Actualmente se escoita radio a quen escoitas ou así algunha persoa que digas ti, recórdame, por exemplo, igual a esos fenómenos dos que estás falando. A min gustame moito ahora mismo Pepa Bueno. Eu, quizás da radio que se está facendo, tamén Julio Otero, tamén. O que pasa é que ás veces non coincido o de Pepa Bueno porque me coincidan agora na que a podo escoitar, non? Pero no programa de Julio Otero, que ahora desafortunadamente está pasando por un problema personal e non está na antena, pero sí, hai xente. Faise moi boa radio en este país en xeral. Faise moi boa radio. Tamén se fai, en fin, programas de dudosa calidade, pero sí que creo que a radio en España sigue se facendo moi boa radio. Unha pregunta da que teño moita curiosidade. Cantos anos levas traballando en radio?
Xa non me acordo, eu non sei. Pois, máis ou menos. Eu creo que debín empezar no ano 86 ou 87, non estou moi seguro, creo que 86 ou 87. Creo que no 86. 86. En Radio Leiros. Vainos facer a conta. Vainos facer a conta. Tiña 35, non? 35 anos. Sí, máis ou menos. Me tiña feito algunhas colaboracións en Radio Nacional de España, por exemplo, ou en Radio Coruña en algún momento, antes, pero eran cosas moi esporádicas, así con xente que coñecía e que coa que pois facía algunha colaboración. Pero que era dedicándome xa á radio eso, de xeito, o sea, como profesión, por decirlo así, pois eso, 30 e pico de anos, sí. Que para Xosé García, levas 35 anos nela, bueno, antes escoitándola, que para Xosé García a radio? Que significa? A radio significa, para min, eu xa dixen que sempre fui un enamorado da radio. De neno non entendía moi ben, entendía, na miña casa había unha radio. Miña nai estudara emigrada en Inglaterra, trouxe unha radio daquelas antiguas que eran uns aparellos grandes, e se enchufábase na corriente e andalí pois escoitabas a radio, non? De repente apareceron unhas radios que non necesitaban enchufarse, e dicía, por onde carajo isto chega aquí o sinal a isto, non? As radios de pilas, porque na miña, en fin, de hora non, na miña idea, na cabeza decía, bueno, pois a través do cable pois chega o sonido, vale, chego a son a radio e tal, pero de repente aparecen aparatos un aparello onde non hai unha conexión física e dices, isto é magia, non? Porque eu de pequeno pensaba, eu nacín nunha casa onde había radio, non? Unha radio destas de lámparas. Entón eu pensaba que ali dentro había uns homes pequeniños dentro daquel trebello que falaban, non? Cando era neno. Para min a radio era unha especie de magia, sigue sendo hoxe, non? A radio é un medio de comunicación creíble. A voz ten moita forza, a palabra ten moita forza. O sea, lee un libro, en fin, métese nel, disfruta, e demais, imagínase, en fin, os diálogos, os propios personaxes e tal, e iso é fantástico. Pero a radio, a suxestión da voz, iso é o feito de que alguén che fale, que che poida falar paseniño ou máis alterado ou máis, é dicir, eso chega, xenera emocións, non? E eso engancha. A xente enganchase á radio pola voz. Eu creo que a voz é o instrumento máis maravilloso que temos os seres humanos, non? Para comunicarnos. Estou seguro de que pasou no Concello de Oleiros o 25 de abril de 80? 25 de xullo de 80. 25 de xullo de 80. Estabas agora facéndolle pasar un mal rato. Pensando na Revolución Portuguesa ou algo así. Que pasou? O 25 de xullo de 1980 pasou en Oleiros, eu creo que pasou en Galicia, unha cousa moi importante, que se puxo en antena, salió ao aire, a primeira emisora de radio que emitía íntegramente en galego. A primeira emisora municipal que aparecía en Galicia. A primeira emisora que emitía íntegramente en galego. Estamos falando do ano 1980. Hasta daquela nunca unha emisora de radio, o mellor esporádicamente en algún sitio, pois alguén falou en galego en algunha entrevista ou no que fora, ou nalgún corte ou demais, pero que era unha emisión que empezara e se fixera íntegramente en galego, pois era a primeira vez na historia que aconteceu en Galicia, que foi o nacemento do que sería despois Radio Oleiros, que daquela se chamou Radio As Mariñas. Con Manolo Ríos, non? O primeiro locutor desa radio, e o único locutor desa radio, que durou, por certo, 70 minutos. Foi o tempo que tardou a Garda Civil en pechala. Era Manolo Rivas, sí. Foi Manolo Rivas, o escritor Manolo Rivas. É unha historia moi bonita que se coñece pouco, porque, bueno, foi un momento moi interesante. É dicir, é unha reivindicación naquele momento que se fai desde o Concello de Oleiros
para que, dicindo, queremos que os concellos poidan montar un medio de comunicación propio. Non había regulación que o permitira, non se permitía, non se, de feito, bueno, pois, houve requerimentos e demais das autoridades para que aquilo non se puxera en marcha, puxose en marcha, e, bueno, pois, veo a Garda Civil, pechou uno e punto, non? Fora no concello, fora no exterior do concello había como unhas 300 personas que estábamos ali fora, había gaiteiros tocando, eran as 12 da noite, decía, ás 0 horas do día 25 de xullo de 1980, nacía Radio As Mariñas, e 70 minutos despois, pois, quedaba clausurada. Claro, é que esta historia colle o triple de valor cando xa conta alguén que o viu, non? Porque nós, claro, podemos contar, pero que a conte el, que estivo ali fora, que viu todo, e ademais apaixoado da radio, pois colle máis valor, non? Pero eu penso que a xente tamén ten curiosidade. Como empezaste en Radio Oleiros? Eu empezo en Radio Oleiros tamén por accidente, casi, non? Sí, iba co coche sinestrouse en Radio Oleiros, e ali acabou Xosé por accidente, sí. Mira, bueno, houve aquela primeiro intento, que xa digo, era unha reivindicación de que se permitiran as radios municipais en Galicia, durou aqueles 70 minutos, que foi o tempo que tardaron entre que entrou aquela patrulla da Garda Civil e o secretario municipal, identifíquense, non sei que, teño que levantar un acta e tal, todo isto facendo tempo para permitir que se seguira funcionando aquela emisión, hasta que, bueno, pues, se pechou. Viñeron dous técnicos de Radio Nacional, por certo, os que mandaron eran funcionarios, para que precintaran cando chegaron ali e viron aquela emisora que era pouco máis que esta pizarra, era unha caixiña de metal que fixera un señor xa sabía que se iba a pechar, por tanto, pois tampouco iban a gastarse un diñeiro en tal. De feito, creo que a emisora non costou nada, é dicir, fixo ali un home que sabía facela. E, bueno, pois, eso, que despois, por certo, perdí a pregunta, decías... Como empezaste ti na radio municipal? Bueno, e despois daquela experiencia, xa formalmente, xa foi na primeira Corporación Democrática, nas eleccións a que saiu das eleccións do 79, nas seguintes eleccións municipais, xa a Corporación Municipal, porque hasta daquela, digamos, formalmente non había ningún acordo para montar unha emisora, sino que puxos unha emisora de radio. Despois, sí, un pleno xa en pleno municipal, apróbase, ou acórdase, poñer en marcha unha emisora municipal. Seguíamos sin regulación que o permitira, pero o pleno acordou que iba a poñer en marcha unha emisora municipal e acordouno, en fin, se adxudicou a unha empresa, en fin, os procedimentos administrativos que hai, estes procedimentos que hai na administración, se saca a concurso algo así, unha empresa, creo recordar que era de Vigo, que se dedicaba a instalar aire acondicionado, pois entrou no concurso, fixe unha oferta e, bueno, montou unha emisora. Non eran nin os millores equipos, nin os micrófonos eran malísimos, en fin, pero se montou unha emisora, de repente, claro, o Concello topouse que tiña unha emisora ali, bueno, e agora que facemos con isto, non? Claro, esto no... Claro. Ahora temos unha emisora aquí, temos unha emisora aquí. Claro, isto non vamos deixar este material tirado aí hasta que, pois, en fin, se aprobe sacar contratar personal, non sei cuánto e tal. Entón, bueno, pois, eu que andaba por ali, estaba tamén metido en varias historias, pois, con Guillermo Fernández Obanza, con Mito, que era concelleiro de Cultura en aquel momento, e tal, ahora hai que facer, digo, primeiro, pues, habrá que facer unha emisión en probas para ver se isto funciona e tal, non? Entón, pues, bueno, entendíamos a emisora e poñemos música e dicíamos aquí Radio Oleiros, Radio Libre de Oleiros, chamou no primeiro momento Radio Libre de Oleiros, emitindo, creo que no 105.5, a frecuencia que asignamos así a que nos daba gana, e puxamos aquela frecuencia e facíamos, pois eso, durante o día, encendíamos a emisora e logo, pois, collíamos un coche, dábamos voltas por Concello a ver onde chegaba, onde non chegaba, onde se escoitaba, onde non se escoitaba, e así empezou aquela historia, non? A buscar sinal co coche. Sí, para comprobar hasta onde chegábamos, hasta onde non chegábamos. Bueno, pois
de repente, pues, oye, por qué non me levades á radio? Pues ven para aquí. Entón, empezamos a facer así cousiñas, hasta que, bueno, nos dimos conta que casi estábamos facendo radio sin querer, non? Porque claro, e entón chegou un momento en que se formalizou aquilo, hai que, bueno, pues vamos a empezar a facer unha emisión normal, unha emisión de radio normal, e se contratou a un técnico de son, bueno, en fin, a alguén que controlaba un pouco de son e tal, e tamén se me contrataron a min, empezamos a facer radio de 12 a 3, facíamos 3 horas de radio en directo. Preparábamos antes esas 3 horas de radio e logo facíamos 3 horas de radio, ás 3 pechábamos e esa era a emisión que había en principio. Despois compramos un magnetofón destos de bobina aberta, gravábamos esas 3 horas e ás 3 repetíamos. De 3 a 6 repetías esa programación que se fixera no primeiro momento, non? Bueno, pues pouco a pouco eso foi andando, foise ampliando. Cando empezou a aparecer a informática, pois xa nos permitiu facer eso, chegar a ter unha programación de 24 horas, pois eso, gravando durante o día e logo pois programando e tamén pois permitindo meter colaboradores. Nesa primeira etapa, sobre todo, houve moita colaboración, houve moitísimos colaboradores, moita xente nova que fixo programas, algúns deles moi interesantes, outros moi infumables, todo hai que decirlo, pero algúns fantásticos. Houve programas moi bons de xente moi boa, xente que tiña moi boas ideas e que eso era, naqueles momentos era casi imposible acceder un colectivo de xente ou alguén que era imposible acceder a unha radio, non? A radio convencional. Entonces, as radios municipales, non só a nosa, senón as que se foron abrindo por aí, pois permitiron, sobre todo, que moita xente poidera facer radio, non? Xa digo, xeronse cousas moi boas nas emisoras locales. A última, que xa vexo que pasámonos un poquinho. Sí. Que opinión se merece a Moci Radio? Que opinas? Pareceme pois un pouco salvando distancias como aquela experiencia da que vos falo, non? De cando pois a xente ou tratabas de a xente podía ou buscaba un sitio onde expresarse, onde dar saída ás súas inquedanzas, facío a través dese tipo de emisoras, das emisoras locales. Pasou co tempo, pasaron cousas. Por exemplo, nós que tiñamos moita xente, moitos colaboradores, un día apareceu unha inspección de traballo por ali e tiñamos a un rapaz que estaba facendo un programa e o inspector de traballo tiu contrato, este señor dice que este ven aquí en fin, bueno, tuvemos un problema, non nos chegaron a sancionar ao Concello, pero a partir de aí, pois desde, en fin, a Secretaría Municipal dixo, isto non pode ser, non podemos. Entón, eso coartou bastante, por exemplo, que se seguirán facendo programas ali en directo con colaboradores. Ahora, a técnica e en fin, as posibilidades de hoxe da radio digital, ademais, permiten que, bueno, pues que alguén pode facer un programa, pode mandar ali e nos poñelo no aire. Como facemos nós. O caso da Moci Radio, por exemplo, non? Pero o que era eses programas en directo con xente facendo ali programa no estudio e tal, pues eso, en fin, cortouse. Pero na primeira época foi moitísima xente que pasou por ali. E xa digo, con programas algúns moi interesantes. Pois mira, retomamos esa visión, non? É dicir, facías radio, invitaba xente do Concello e agora nós, desde as Casas da Mocidade con esta rapazada, facemos radio e invitamos xente do Concello. Neste caso, sí, agora a personalidade eres ti. Entonces, a verdade é que estamos encantados de poder charlar un pouquiño contigo, de que veñas desde Radio Leiros hasta aquí, hasta Moci Radio. Un referente, sobre todo un referente nas radios municipais, entre outras cosas das que falabas era que a primeira radio municipal, pero ademais tivo unha repercusión a nivel nacional, non? Salíchedes en El País, que en aquel momento El País era o periódico máis importante que había. Era increíble, non? Sí. Entonces, a verdad, unha páxina inteira en El País dese fenómeno das radios municipais en Galicia, porque
como moitas outras veces, Cataluña iba moito por diante, entón naquela época había radios, emisores municipais en Cataluña, que ali non se atrevían a pechalas, non? Porque os que eran un pouco rabudos, ainda o siguen sendo. Pero aquí pues, parecía que éramos menos rabudos, entón, en canto alguén se propuxo facer unha emisora, pois o que fixeron foi amenazar e pechala, non? Pero sí, é verdade que tuvo unha repercusión moi grande aquela primeira experiencia en Galicia. Pois damoste de novo as grazas, 30 e pico anos facendo radio, 30 e pico anos informando no Concello de Oleiros, 30 e pico anos dando unha visión diferente da información a nivel municipal e a nivel comarcal. Moitísimas grazas por ese traballo que, aínda que está remunerado, nunca jamás se te poderá pagar o que se te debe seguro a ese nivel. Así no, que... eu tampouco, eu en ese sentido tamén teño que dicir que disfrutei moito facendo radio, non? O sea que, bueno, a veces as cousas cando se fan a gusto, pois bueno, é moi importante o de que este ben pagado. Eu comparto que non está moi ben pagado, pero sí que é certo que tamén, bueno, pois gracias á radio, pois tivemos momentos moi importantes. E, por certo, no programa anterior creo que me retastes un pouco a que iba a facer agora, a ter algunha colaboración. Ollo esto. Aí está, queda o compromiso feito aí queda na man. Perfecto, pois queda en riba da mesa esa colaboración con Radio Oleiros, por lo tanto... Esa é unha das funcións e das misións que ten unha emisora como a nosa, unha emisora local. Dar voz a xente de... Xusto, así que, por tanto, pois ese compromiso queda aí xa, sin lugar a dúbidas. Correctísimo, pois entonces na seguinte vez vémonos en Radio Oleiros. Moitísimas gracias, José García, e seguimos ca sección de Kiko dando a nota con Kiko González. Moi boas, Kiko. Kiko, levas unha temporada moi ajetreada, quero dicir, estás aquí hoxe con dando a nota, pero fai nada estiveches actuando, abrindo o festival das Tardes do Alfar. Das Tardes do Alfar no Museo Alfaroleiros. Que tal esa experiencia? Contanos un pouco. Increíble. Ademais, un pouquiño diferente ao que viñamos facendo sempre en salas ou en auditorios, e agora tocou ao aire libre, millor, a xente pode estar de pé, pode cantar, pode moverse libremente, e dá máis sensación dun concerto máis sólido. Un proxecto ademais, teño que dicir, moi bonito. Siguen habendo datas para as Tardes do Alfar, estades todos atentos que quedan aínda algúns grupos por actuar. Un proxecto moi bonito que se fai dende o Museo de Alfaroleiros e coa colaboración das Casas da Mocidade. Un proxecto, ademais, desde o meu punto de vista, non sei, correxídeme se me equivoco, pero como moi integral, non? Porque hasta as propias entradas para os concertos que se recollen aquí nas Casas da Mocidade están feitas por un grupo de rapazada no propio museo e son entradas feitas de barro. Entonces, bueno, a verdade é que non pode estar todo máis conectado para facer eses concertos que achegan a xente máis moza a un lugar que o mellor, non sei vos, eu non coñecida, eu iba ao Gadis e xa non pasaba para arriba, e está a 20 metros para arriba do Gadis de Santa Cruz. É increíble, ademais as Tardes do Alfar non son só concertos, pola tarde hai visitas guiadas ao museo, un bautizo de torno que lle chaman, e ademais o concerto, pero non só son concertos. Pois, dito isto, seguide nas redes sociais o tema deses concertos e comezamos coa túa sección, que xa fai outra sección na que non estabas nos outros programas, pois estabas preparando xustamente o concerto de ali das Tardes do Alfar. Que nos traes hoxe, Kiko? Hoxe vou falar de KCO. A min, claro, cando trae cousas así, a min sácasme de 2 ou 3 coñecidos, este será moi coñecido, pero para min xa me pilla a maior estas cousas. Aí está o rollo. Claro, aí está o rollo. Vamos falar de cousas de xuventude, tes razón. Eu xa marcho daqui da mesa. E Xosé, non sei ti KCO, escoitas moito KCO? Pois a ver, contanos un pouquiño sobre KCO. KCO chamase Javier Ibarra. É un rapero moi coñecido en Zaragoza, bueno, a nivel nacional e internacional tamén. Ten 41 anos, o sea que xa vai
maior, digamos, porque seguro que pensades nun rapero e ten 20 anos. Mira, está dicindo Nacho. Bueno, o sea, Nacho está... Pero que dis que vai maior porque ten 20 anos? Non, ten 41. Vale. Nada, moito mellor, da igual. Sí, claro, nada Pero que ver. seguro que pensades nun rapeiro calquera, imaginades un chavalín cunha gorra para atrás. Este é un de 41 cunha gorra para atrás, entonces. Non, este non leva gorra. Bueno. Bueno, 41 anos, entonces podía sonarme máis do que me sona, porque o mellor xa leva sonando incluso de cando eu escoitaba música, entonces, escoitaba. Cando eu era máis xove, escoitaba música sendo xove, que sigo escoitando música. Xa non eres xove. Pois, bueno, pola lei da Xunta sí, quédame un ano. Quero decir, quédame un ano pola lei da Xunta hasta os 30. Entón estou aí rozando. En breves... Aproveita, En breves marcharei de aquí porque xa non pinto nada tampouco. Entonces... Bueno, esperemos que non. Contanos, un artista internacional... Rapero, adícase ao rap hardcore nun principio, dende o 93 leva activo. O rap hardcore de... pois cancións de protesta, como suelen ser as cancións de rap, adoita contar nas súas cancións o que sucede no seu barrio, que sucedeu a semana pasada cando saiu de festa en Zaragoza. Tamén... Como comeza este home a facer rap, sabemos? Este home comezou na súa casa co seu irmán. Crea un grupo que se chama Gangsta Squad, co seu irmán Sergi Ibarra. Comezan a facer bolos por diferentes discotecas da Zaragoza. Coñecen a un grupo que se chama Bufunk, que son outros tres, son dous rapeiros, un que se chama Sohai e outro lírico, acompañado dun DJ que se chama R de Rumba. R de Rumba. Al final xuntanse os dous grupos e sae Violadores do Verso. Bueno, ves? Que isi o no? Pero Violadores do Verso xa me vai sonando, xa me vai sonando. Ao final, cambian varias veces de nome porque senón non lle chaman os festivais e tal. Por que non lle chaman os festivais? Polo nome. Por violadores, polo tema de violadores, claro. Entón chamanse a pasar W. Que, Violadores do Verso. Cando collen fama volven a violadores. Vale. Claro, cando collen fama xa dicen, bueno, pois o nome xa... cando xa tes fama podes te chamar como te dé a gana a ti. Entonces, vale. Mais ou menos. A discografía de Squad Gangsta pois non é moi ampla, ten un par de maquetas co seu irmán e Bufunk o mesmo. Pero cando se xuntan e crean Violadores do Verso, sacan discografía cada poucos anos. O primeiro disco é Genius, no 99, é de rap hardcore. A maioría de vos seguro que non vos gusta, porque é bruto. Coñecemos algunha... Hai algunha canción de Violadores... Porque que iso yo sí que hai algunha coñecida, pero de Violadores do Verso hai algunha que sexa moi coñecida, desta que dices, esta xente seguro que a conoce. Igual sí. Cantando. Y es que cantando yo me pongo bien, la vida va mucho mejor con tal de llegar a fin de mes. Bueno, a mí non me sona, pero seguro que a xente que nos está escoitando seguro que lle sona. Están por aí Martín e Jorge de Roxon nos están dicindo que a cabeza chichi. Esa me suena. Se vos gusta o rap máis crudo, por así dicilo, o primeiro disco de Violadores é o voso. Chamase Genios e publicouse no 99. Correcto. Pois aí queda. No 2001 publican Vicios e Virtudes, parecido ao primeiro disco, pero xa máis traballado, mellor producido. De feito, foron a Nova York, se non me recordo mal, a gravalo. Un disco parecido de rap crudo, pero máis con máis táboa xa. Ajá. Siguen os mesmos componentes, que son 4. E sacan Bombo Clap no 2003. Bombo Clap, que é outro álbum. Outro álbum. Vale. Pero que o conxunto dos dous anteriores discos, pero en directo. Ajá. Non ten moita ciencia. Correcto. Tiñamos que nombralo porque senón... Non cubríamos tempo. Hai que cubrir tempo. Xa que o sacaron, non? Hai que mencionar. E esos siguen sendo Violadores do Verso? Sí. Vale. Xa baixo o nome de W, nun principio comenzaron a facer Vivir para contarlo, no 2006. Ajá. Pero cando publican xa se volven a chamar Violadores do Verso, entón... Vale, correcto. E eso acaba en algún momento, eso hai unha ruptura, supoño, porque senón agora que que vai por libre, non? Ou sí, non? vai por libre. Non sei.
con este último disco acadaron moita fama, cada un xa lanzouse pola súa parte. Por exemplo, KCO no 2011 sacou un disco en solitario coa banda de jazz que se chama Jazz Magnetism. É un disco moi diferente ao que adoitas escoitar de rap, porque, non sei, parece que un saxofón non pega no rap ou un clarinete, pois pode quedar fenomenal. Mira, ti, fusiona un pouquiño outros estilos, non? De feito, está de xira agora mesmo polo 10º aniversario deste álbum. De xira. Está de xira agora, neste momento. Sí. Co difícil que son as xiras nestes momentos, non? Que son moi difíciles. Bueno, pues tes que ser moi bo para que te fagan unha xira en tempos de COVID. Vai vir a Riazor, por certo. Vai vir a Riazor. Sí, que se... Aplazou. Sí, eso, se pospuxo. Que polo que sei, xa eu recordo pedir un montón de veces cando veo Sting, me parece. Sting xa se pedira facelo no estadio de Riazor e non se permitiu naquel momento, non sei, un tema, non sei se económico, ou falaban incluso de que o césped costaba moitos cartos cambialo despois, non sei que tal. Sin embargo, agora vaise facer algo en Riazor, por fin convertimos ese estadio, por certo, municipal, sí. que parece que é do Deportivo, pero non o é do Deportivo, é municipal e de todos e de todas, para facer algo máis que fútbol ali dentro e aproveitalo dunha forma máis multidisciplinar. Pois, igual, eu personalmente alegrome moito, non sei os demais... É fenomenal. É un escenario tremendo, non? Ese hito, eu creo que vai ser un hito en Riazor o poder utilizar ese espazo tan amplo para facer concertos. E máis hoxe en día que os aforos están tan reducidos e ali hai tantísimo espazo que é o aire libre, entón entre o espazo que hai o aire libre, pois vai poder haber un lote de xente, por fin. Sí, xa ia tocando, a verdade é que os concertos na Coruña ou son na praia polo noroeste por Rock ou no Coliseo. Sí. Xa por cambiar de sitio, pois xa está ben. E agora en tempos de COVID, Riazor, unha das cousas que escoito moito en Radio Oleiros, cada vez que se fai esa xenda cultural, comenta moitas veces Xosé e repite, dice, bueno, ahora mismo a programación cultural que hai é case sempre desde a administración pública, porque agora a administración privada de eventos e espectáculos non se atreve a montar nada, entonces é super difícil encontrar unha xenda cultural importante e dinámica, non? Sí, é moi complicado, claro, porque digamos, desde a iniciativa privada bueno, ao final en fin, quen pon os cartos pois tamén se ten que medir, non? Se corres o risco de que un espectáculo logo se poida ou haxa que suspendelo e demais, pois tamén desde a administración pública, non todas as administracións públicas están apostando por facer cousas porque bueno, é complicado. É dicir, estamos en un momento realmente moi complicado, non? Para facer cousas. Aínda así, sobre todo ao aire libre, eu creo que sí, hai que ir facendo cousas. Hai que ir facendo cousas, porque, en fin, temos que o que hai que ter responsabilidade, non? Sí. É dicir, autorresponsabilizarnos todos. E logo, pues, facer as cousas ben, pero bueno, neste momento, sí que hai que facer cousas. Como reflexión, as administracións públicas ves a importancia cultural que ten unha administración pública, porque se non fose por as administracións públicas non habería nestes intres nada de oferta cultural para máis inri no Concello de Oleiros non se freou, quero decir, a oferta cultural non se paralizou case. Eu penso que tamén é a obriga que teñen, claro. Eso é o que ten que responder neste caso, pois as autoridades públicas, non, municipais, estatais ou que seña. A cultura moitas veces non é rendible, digamos, económicamente, pero é imprescindible para, en fin, é como comer, sabes? É imprescindible facer que se sigan facendo cousas, é imprescindible que se siga creando, é imprescindible que se chegue ao público e, por tanto, aí a administración pública ten que xogar un papel de dinamizador, sin duda. Se a cultura tivese que ser rendible, a Mocirradio non estaríamos facendo, seguro, ademais. Entonces, bueno, algún datiño máis sobre KCO e despois xa ese cover que temos tantas ganas de escoitar. Quedábamos en que no 2011 había sacado o seu disco Jazz Magnetism coa banda de jazz,
Por certo, ti coñeces algunha canción se escoitaches nas tardes do Alfaro? Seguro, sí. Acórdame de todas, sí. Na. Ai, sí, nesa nos pediches facer así casmas. Entonces eu facía así casmas, me sentía joven, moito máis joven do que son. Estuvo bien, Estuvo bárbaro, a verdade. Eu fun a ver o concerto, e por aquí tamén fuchedes, foi un concerto pequeno, porque ao final non se pode meter moita xente, pero sí que foi un concerto moi amable. Entonces eso tamén dá a sensación. Dicía a concelleira de Cultura, que estivo por ali, que lle sorprendiera moito que a rapazada escoitase cousas, digamos, tan alternativas, non tan comerciais, non? Porque vos facedes, desde Kent, facedes como unha música que non sale nos 40 principales. Exacto. Quero decir, que ao final é como esa referencia que ten todo o mundo, non? Ou as primeiras listas de Spotify, non? Que agora xa está comendo ese espazo radiofónico. Pois, iso, sí, a verdade que eu pasei moi ben. Estivo moi ben, a verdade é que además préstanse as cancións deste disco, deste álbum de KCO para tocar, porque, hombre, xa que tes a banda, non? Home, lógico, hai que aproveitar. Bueno, pois imos entonces con ese cover ou nada máis. Un datiño. Vale, sí, correcto. No 2015 sacou o Círculo, que se chama un disco moi variado con colaboracións boísimas. El Círculo? Sí, home, eu conozo os Círculos, creo que é unha figura así. Foi nominado ao Grammy pola mellor canción de estilo urbano no 2015. Non gañou, pero nominación merecida para min. E agora, no 2020-2021, anda sacando os divertimentos, que vai sacando un temiña cada certo tempo e vai colgando. Pero por diversión. Para divertirse. Sí. Como nós, para divertirnos, correcto. Pois quedámonos con todos estes datos de KCO nesta sección que posiblemente é a sección como máis cultural que temos dentro da Mocirradio, da man de Kiko, que sempre se prepara algunha... De feito, teñoche que dicir, público, que está moi ben preparada esta sección, cada vez se prepara mellor, cada vez temos máis datos sobre o que estamos a falar. E antes xa de dar paso a ese cover, recordarvos a todos e a todas, recordarvos que seguimos, as casas da mocidade están abertas, porta aberta en Santa Cruz e As Pedras en Perillo, que nos sigades nas nosas redes sociais @Centros Mocidade Oleiros e na nosa web, que podemos anotar en todas as actividades que imos sacando. De feito, agora temos un curso de DJ, un curso de producción musical, estamos xa a punto, esta semana sale o cartel das actividades de agosto, que veñen fortes tamén, así que non vos olvidades, centrosmocidadeoleiros.wordpress.com. A mocidade, esta é a vosa casa, non vos olvidedes, estas son as vosas casas, nós somos os vosos acompañantes, que non somos nada máis que iso. Moitas grazas a Nacho Arela, porque está aquí aos mandos, moitas grazas ao público, moitas grazas ao equipo da Casas da Mocidade, que non estou, aínda que son eu que dá a cara na Mocirradio, hai un equipo detrás traballando. Moitas grazas, Adrián, unha vez máis na Mocirradio. Moitísimas grazas, José, por estar hoxe con nós, dedicar a mañán. Foi un placer. A estar con nós. E grazas, Kiko, e te deixo xa con esa canción de KCO con Kiko González. Moitísimas grazas. Repartiendo arte, porque esa es mi cualidad. Te llevo de lo cotidiano a otra realidad, al estado de la incierta forma, territorio en el que habito cuando todos duermen. Puedes verme repartiendo arte, porque esa es mi cualidad. Te llevo de lo cotidiano a otra realidad, al estado de la incierta forma,
territorio en el que habito cuando todos duermen. Pasaporte con mi nombre rumbo al infinito. Hay mucho mito, pero nadie ha vuelto y lo ha descrito. Ese es mi reto, estoy saliendo ya de mi esqueleto, dejando ya obsoleto el ámbito de lo concreto. No me limito, traigo el tacto de lo abstracto, nada exacto, un instante de lo perfecto, nada recto, un instante muy brillante, rutilante de la música como un gigante, arquitecto. Pilla esta foto en la que cojo, exploto, dejo este universo roto y choco con otro. De hecho yo formo otro, que junto con otros, que sumo con otros, resultó muchos nosotros, el punto de expansión total del origen del que todos los caminos salen y al que se dirigen, donde todos los posibles sucesos suceden, donde dicen que cocinan sus besos. Las mujeres, por si acaso me perdiera, he tendido un hilo que me sujeta a la tierra para viajar tranquilo. Desde el último balcón del tiempo me asomaré, tú si quieres recorrerlo dilo, yo ya estaré repartiendo arte, porque esa es mi cualidad. Te llevo de lo cotidiano a otra realidad, al estado de la incierta forma, territorio en el que habito cuando todos duermen. Puedes verme repartiendo arte, porque esa es mi cualidad. Te llevo de lo cotidiano a otra realidad, al estado de la incierta forma, territorio en el que habito cuando todos duermen. Y ya regreso a la región de la que todo emana. Solo un ser es la legión de la que formo parte. Quiero hablarte de esa delgada membrana, esa ventana traspasada por la raza humana. Solo en el arte, puerta de todos los datos matemáticos, paraíso de insensatos catedráticos. Norma que anula las normas de lo físico, norma que anula las formas de lo rígido, evidencia de la esencia, coincidencia de existencias simultáneas. Es un cúmulo de extrañas incidencias, de coincidencias espontáneas. Percepción de la perfección, de la perfección de la percepción. Estoy buscando en lo poético que hay, en lo supraestético que hay, en lo macrocromático que hay, en lo no animal. Estoy ahí dentro, te veo desde fuera, justo en el centro de una gran esfera que está, justo en el centro de una gran esfera que está, justo en el centro. Espera, porque se me lleva números que se aceleran hasta la eternidad, pero el negativo, esa marea me lleva hacia atrás, salto al estribillo y yo el futuro cambiaré. Tú si quieres recorrerlo dilo, yo ya estaré repartiendo arte, porque esa es mi cualidad. Te llevo de lo cotidiano a otra realidad, al estado de la incierta forma, territorio en el que habito cuando todos duermen. Puedes verme. ¿Cuánto duran siempre? Y no lo sé, pero creo que por un accidente se me ha roto el hilo y ya no puedo volver, me quedo aquí para siempre. ¿Cuánto acaba un siempre? Y no lo sé, pero creo que por un accidente se me ha roto el hilo y ya no puedo volver, me quedo aquí para siempre. ¿Cuándo acaba un siempre? Gracias.